haberá que facerlle boca a boca. Isto me que fai. Outro que lle gustan as series de médicos. É normal que as hostias se che peguen un pouco no ceo da boca. A min tamén me ten pasado ás veces. Pero que as túas non se pegan, as túas atravésanse. Son moi gordas, Lidia. Cuida, respire. A ver se podemos ir por orde de aparición, eh? Ave María Purísima. Tamén hai que ter en conta que cos anos a acción de deglutir faise máis dificultosa en moitos casos. Mira, se non podes con elas, terás que mastigar antes de tragar. É que nos gustan as cousas grandes, que enchan a boca. Ai, Xesús, pero iso é pecado. Que máis che poño, Amelia? As As hostias. hostias. Non sei por que sempre esperades que a xente reaccione da peor maneira. Iso se lle dixen eu, pero maldito caso me fai. Lidia, temos que unirnos todos para recortarlle o nome Vila. Seréis el comunista! A moita honra. Deus bendito, non lle dedes solo. Para cambiar o nome da vila sen que ninguén se decate. Home, sen que ninguén se decate. Eu só intento aplicar a lógica. Santo Antonio de... Nunca tal oirá. Só fago o mellor para Louredo. Santo Antonio de... Isto si ves, isto se me parece que hai en algún sitio. Iria, case sempre acabamos o tango polo chan, temos que practicar. Don Horacio! Don Horacio! Sí. Estou aquí no salón. Non vou negar que teño problemas en Louredo. Pero mentiría se dixese que a miña estancia na vila só me reporta decepcións. Porque cando as cousas saen ben e os meus fregueses están contentos, sinto unha alegría inmensa. Unha das primeiras veces que tiven esa sensación foi a volta dunha viaxe a Fátima que fixen coa parroquia. Teña cuidado aí. Cuidado, amor, moi ben. Moitas grazas, don Horacio, vostede moi amable. Xa yo dixen antes, pero teño que volver dicirlo. Unha excursión maravillosa. Que ben, alégrome moito de que lle gustase. Foi tan bonita, tan espiritual. A min podeme apuntar xa para a próxima que organice, Como a palabra esa? Debería saber que roubar é pecado. É moito máis cando son obxectos religiosos. Ai, ten cuidado co que dis, que eu non roubei nada a ninguén, A estampiña da Virxe dos Tres Pastoriños era miña, tiña eu na man. Tiñala na man ata que a pousaches para ir mirar a do Milagre do Sol. Ti sabías perfectamente que eu non tiña cartos máis que para unha. E non me daches tempo nin a escoller. Pero eu non teño a culpa de que ti non te saibas decidir. E menos, de que este fose a última que quedase. Veña, tranquilidade, xa pa. Non paga a pena acabar a viaxe discutindo. Eu estou moi tranquila, don Horacio. Tranquila, mira ben a conciencia, Amelia, a ver se estás tan tranquila. Veña, meu amor, xa me repelo a estampiña noutra ocasión. Pero sinto que vas con esa bolsa na man, a ver se te vas mancar, home. Xa vixo, xa. Veña, gracias por vir. Veña, hasta logo. Veña, imos para a casa. Ben, moi cara, non lle gustou a excursión. Podía estar mellor. Vamos. E non esperaría que lle dixese que si así polas boas, ou? Quere que lle leve iso para casa? Sí, e gracias. Eu vou pasar pola igrexa a ver se Miñato rematou coas obras. Ai, os tres milagres están revelados e ningún deles facía referencia a tal cousa. Amelia, aí ten un pouco de fe. Ai, don Horacio, que vostede ás veces é un pouco inxenuo demais. Ata logo. Adeus a todo o mundo. Gracias por vir. Delmiro, deberíamos cancelar o curso de cociña e pasar ao seguinte con máis inscritos. Xa, pero non pode ser, porque o Concello fixo un investimento e hai que sacarlle a rendibilidade. Pero é que últimamente só vestí. Mais que un curso parecen clases particulares. Vale, xa veremos. Veña. Ben, daquela marcho. Maite, faime un favor, colócame esta carpeta aí na estantería. Aquí arriba. Non, no andel de abaixo. Máis abaixo. Aquí, Máis abaixo. nos caixóns. Sí, nos caixóns. Non, pero abaixo. Máis abaixo. Non, máis abaixo. No primeiro. Ah. Aí, ese é o seu sitio. Perfecto. Acaban de chegar os de Fátima, están na praza. Algunos beatos. Ti non sabes chamar a porta. Xa, pero como me dixeches que te avisasen canto chegasen. Delmiro, como vexo que estás moi ocupado, dime antes o que facemos co dos cursos. Imos lle dar un par de días, xa verás como se anota máis xente. De acordo, pero ten que haber un mínimo de 5 alumnos. Se non, cancelámolo. Deixa o da miña man. Hasta logo, Josito. Hasta logo. Que miras, cosito? Os beatos, os beatos. A ver, ela non terás un chollo para min? Déxame pensalo. Bos días. Home,
Por fin chegaron os excursionistas. Que tal a viaxe? Non hai queixa. Pois pola cara que trae... O certo é que contaba co obra rematada. E xa case está, señor cura, xa case está. Tampouco se agonía agora que non queda nada. Iso mesmo dixeches a semana pasada. Pero deste vez é verdade, padre. Sí, xo queda dar unha man por aquí, repasar as beiras todas e listo. Miñato. Que? Pero a ti como se che corre pintar por aquí sen protexer o Santo Antonio sequera? Porque aí non lle cae nada. Pero poden lle caer salpicaduras. Pero aí xa tei unha man e non lle pasou nada. Iso non quita que poida pasar. Home, hai que ter cuidado. A ver, aquí. Perdón. Veo que pasa por meterse no traballo dos profesionais. Ponga aí, anda, ponga aí. Mira, escoita, o mellor será sacar o Santo Antonio da igrexa mentres non rematan as obras. Veña, coña, sí, a modo. A modo. Cuidado. E onde lle poñemos? Haberá que atopar un sitio seguro. Teño dentro do meu peito unha larexa partida para darlle a Santo Antón, oh, pirín, pirín, pim, pim, para darlle a miña vida. Pim, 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 don Horacio di que non, don Crisanto di que sí. Pim, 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 don Crisanto di que non, don Horacio di que sí. Na parroquia de Louredo hai dos curas e unha igrexa que veneran y saber, oh, pirín, pirín, pim, pim, que mandan esta parexa. Pirín, pim, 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 pim. Pirín, pim, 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 pim. Hola, boas. Boas. Ponme un pouco de embutido. Do barato. Home, se non hai outra cousa. Bonito. Bonitísimo. Che de xente que ali había, ofrecidos todos á santa. A ver se don Horacio se anime e organiza pronto outra viaxe. Outra viaxe, tanta viaxe. O que ten que facer é atender a igrexa que ainda non remataron as obras. Sindo, café. Non podo. Non, xa, ben se ve, aí traballando arreo, Para que logo digan dos funcionarios, non? É Lidia que non me deixa. Sí, porque és un inútil de moito carallo. Un momento. Ti o que tiñas que facer é anotarte as nosas clases de cociña, home. Que eu? Sí, ti, Sindo, ti e todos vos tamén. Estas clases están pensadas especialmente para os homes. Son unha iniciativa para fomentar a igualdade entre sexos do Concello de Louredo. Santo Antonio de. Iso é polo de agora, e xa que falou, padre. Vostede debía anotarse tamén. A mí non se me perdeu nada ali. Pois mal non lle viñan, porque a feito de ter criada seguro que non sabe fritir un ovo. Fritir baste fritir ti no inferno. E marcho que aquí xa cheira. Moi ben. Adeus, don Crisanto. Adeus, señoras. Ata logo, don Crisanto. Boas tardes. Ponme un paquete de macarróns e 2 botellas de aceite. De xirasol ou de oliva? É que teño problemas para decidirme. Muller de oliva, como a sempre. Hola. Boas. Hola. Pago ya nota a Amelia e xa vos atendo, sí? Non teñas presa. 8,60, Amelia. Dame a nota. Sempre que vexo o oco baleiro, sempre me pasa o mesmo, é como se me faltase algo. Que oco? O de Santo Antonio. Don Horacio mandou no quitar ata que rematen as obras para que non nos rompan. Lidia, anótame isto aí que non levo cartos. Ata logo. Lindo! Dilla a xente que recolla, que teño que marchar. Pero ti toleaches, que estamos votando a partida. Pois a partida deixala como está e retómala despois. E nós estamos sin atender. A vos atendo vos despois, perdoade, pero teño presa, Tratándose dunha Sí, urxencia. Pero que ausencia nin que carallo. Para min a partida é sagrada. De aquí non me move ningún terremoto, vale? Sindo, atende ti.
onde quere que yo... Epa! Mira tú, polo que máis quieras non dices caer o Santo Antonio. Tranquilo, padre, que era de broma. Anda, Onde yo deixo? aquí, deixarémolo aquí na mesa, mentre non ya topamos un sitio definitivo. Cuidado, quita aquí. É porque non adianta a peregrinación do Santo Antonio. A peregrinación. Todos os anos, a cambio de esmolas, o santo sai de peregrinación pola parroquia. E hai moita xente disposta a telo na casa. Pensei que despois do salto do porco se lle quedara claro a devoción que lle temos aquí. Sí. Tanta que prefiro non lembrala. Pois, mira, sí, non é unha mala idea. Pois nada, cando remate a misa, anunciarei que comeza a peregrinación. Es que irán custodialo, pois que se anoten na sacristía. Vale. Ei, cuidado! Veño facerme cargo da custodia do Santo Antonio. Eu tamén. Que bárbaro, como corren as noticias nesta vila. Pois non sei, non pensaba anuncialo ata despois da misa. Eu dou 10 euros por telo santo. Eu 10 euros e ademais ofrézolle unhas hostias. Quero dicir, unha bolsa dobleas. Dar de piaches, eu cheguei antes. Pero eu teño as hostias. O Santo Antonio ainda non iniciou a xira e as fans xa están histéricas. Marcho. Señor... A ver, dá gusto ver a devoción que lle teñen aquí o patrón, pero non quixera ferir sensibilidades cedendo yo primeiro a unha ou a outra. Non, pero se mo deixe levar a min primeiro este ano, traio outra bolsa de balde, padre. Sinto, Lidia, pero prefiro meditar un pouco. Xa falamos noutro momento. De acordo, ademais teño que marchar para Santiago. Santi, pechas ti, fai o favor. E veña, por favor, un pouquinho de tranquilidade, de calma, que seguro que hai tempo para todo. Adeus. Adeus. Agarde, padre. Sí. Se quere, encargo meu de organizar a peregrinación. Non, iso debe ser tarefa do párroco. A mí non me importa. Sei como facer que se leven ben. Fágame caso. Xa, por que non? Deixo-te o cargo da organización. Santi, non me falles. Descoide. A ver, quen vai ser a primeira a levar o santo? Eu son a primeira a levalo. Dixo nada, este ano levo eu. Sí, que este ano disto ocupo meu, Tens que desculpar a tardanza. Non é de recibo, chegas 2 minutos tarde. Perdón, foime imposible chegar antes. Te tiveron que máis que contar. Que non falaba en serio. Levas máis de 20 anos sendo a primeira en levar a custodia. E agora tócame a min. Pois se fun a primeira durante todos estes anos, sería porque lle teño devoción ao santo. Ou sería porque tes enchufe con Don Crisanto. Pero agora temos cura novo, regras novas. Ai, sí, regras novas. E podes saber cales son? Ai, de verdade queres que che diga cales son? Ai, Verdade sí. que ainda vedes chegar as más. Xa para ela primeiro, pola conta que lle ten. Ai, muller, ainda pensarás que che teño medo. Mirade, como vendo que coas palabras non imos chegar a nada, a primeira parte da peregrinación do Santo Antonio decidirase cunha poxa. E Don Crisanto nunca fixo tal. Cura novo, regras novas. Por mí non hai problema, Santi. Pois por min tampouco. Pois a cifra de saída serán 10 euros. 10 euros. Eu poño os 10 euros. Estamos en 10 euros, alguén da 15... 15 euros. 15 euros. Pareceume escoitar 20... 20 euros. 25. O Sol é a orixe da vida na Terra, pero tamén a súa principal fonte de enerxía, desde que o planeta existe hai 4.500 millóns de anos. A actividade humana está presidida pola actuación do Sol. E o aproveitamento enerxético do astro rei, de forma directa ou indirecta. Que pasou? Natural ou artificial. A bruxa da Amelia volveu-me a xogar. E logo? Quitoume o Santo Antonio e levou para a casa. Muller, pero para a peregrinación ainda queda. Pero é que Don Horacio adiantouna polas obras da igrexa e vai ser a primeira que leva a custodia. Sí,
Tampouco hai ninguna novidade. O que máis me mola é que non xoga limpo. O Santi fixo unha poxa e todo ia ben, ata que eu quedei sin cartos. Entón pediño unha pausa para vir ao bar a por máis e ela empezou a dicir que non era serio, que se ia queixar a don Horacio. E claro, Santi deixou non levar o santo a ela. Xa, Ruliña, xa, pero... Tampouco te poñas así, muller, que xa che tocará. Xa, Sindiño, xa sei, pero... Ainda que para obtención de electricidade a través de paneis solares... E ti que fas coa chaqueta posta? E coas chaves? Sindo, non estarás pensando en sair. Muller, é que Delmiro insistiu tanto en que me apuntase ao curso de cociña. Que dis? de sistemas electrónicos no satélite. Podo ir? A técnica probouse por vez primeira no satélite Vanguard Non. en 1900. Pero, David, que só é un curso de cociña, Non che estou pedindo que faga o servicio militar. Pero, papá, é que eu paso da mili e paso do curso de cociña. Só carallo, agora xa estás apuntado. Pois desapuntasme e xa está. Vale, eu desapúntote. Pero logo non me veñas pedindo que che deixe o coche, xa o sabes. Papá, sabes que quedei esta fin de semana para ir con Ana de turismo rural? Hecho que hai. Eso é chantaxe. Non, fillo, non. Iso chámase negociación. Xa verás que ben che veñen estas clases, pero o día que decidas marchar da casa. Sí, papá, sí. Alcalde, podo falar un minutiño con vostede? Por suposto, Sabino. De que se trata? Estiven revisando o convenio e non di nada de que eu tiña que asistir aos cursos que organiza o Concello. Como? Sabino, se o alcalde solicitou aquí a túa presenza é para que manteña a orde no caso de que se produza algún altercado. Ben falado, Josito. Pero nun curso de cociña? Home, nunca se sabe cando pode aparecer un problema. Chama, sí, e xa que estás, que che gusta atender ás clases? Ala, vamos. Pero que non o ves, papá. Que este curso non lle interesa a ninguén. Non digas parvadas, David. Todos ao seu sitio que ven a profesora. Hola a todos. Boas. Ben, pois, idevos poñendo nos vosos sitios para empezar. Delmiro, fai favor. Quedamos en que o mínimo para manter o curso eran 5 persoas. Aquí só conto 4. Pois en contar conto 5, A ver. David, Josito, Sabino, ti e máis eu. Delmiro que falo en serio. Ou hai 5 alumnos, cancelamos o curso. Si, muller, eu tiña anotado os 5, pero a persoa que non veu debeu ter un problema a última hora. Pode ser. Mira, aí está. Cando faltei eu algunha promesa? Sindo, pensei que non ías vir. Ala, colle sitio. Mira, Delmiro, é que... Dixo Lidia que igual cos meus problemas de saúde que non me convén. E logo para que viñeches? Para desborrarme. A verdade é que nunca deixas de sorprenderme. E logo? Nunca coñecín a un cura como a ti. Coñeces moitos? Non, só a don Crisanto. Non é normal que te sorprendas. Pero é que ti és moi presumido. Non pones esa cara, Ou pensas que non te vin colocar as puntas da bufanda no coche? De ser presumido ou ser cuidadoso? Sí? É que me dis da túa paixón pola música e o baile. A música sempre me gustou. De mozo, quería estudar a música e logo dar clase no conservatorio. E por que non o fixeches? Unha gran pregunta. Diga a chamada de Deus. E ti veches que seguila, non? Que parva. Pero non foi tan doado, Non vais pensar. O resumo non está mal. Vale, xa non máis tempo por hoxe, vale? Horacio, tes apuro por chegar a Louredo? Non moito por. Porque pensei que... Hasta logo, rapaces. Chao. Que non sei, que podíamos tomar algo antes. Veña, vale. Sí? Sí. E así seguimos falando da túa vida, se queres. Pero non sei se te aburrirías un pouco ou bastante. Arriscareime.
Grazas. Cuidado que queima. Non, graciñas, encántanme, pero é que me sentan mal. Ah, que se lle vai facer? Mais para min. Pois non me soa de nada o libro ese do que me falabas. Non me extraña, é un tratado sobre a orixe e a evolución da música celta. Supoño que coñecerá a Ernesto. É moi afeccionado tamén á música celta. Ernesto? O meu ex. Ah, xa. Escoitei... Que estábamos divorciados, non? Pois non, só éramos parella. Perdón, non mo tes por que contar se non queres. Non me importa. Canto tempo estivestes de mozos? 7 anos. Os 3 últimos vivindo xuntos. Que pecado. Sí. Nin sequera nos inscribimos no rexistro de parellas de feito. Sinto que a cousa non fose ben. Non é que non fose ben, é que eu precisaba, non sei... Máis compromiso. Supoño que sería iso. É que, cando lle falaba de mercar unha lavadora, el quería mercar unha moto. E cando lle sacaba o tema de formalizar a nosa situación, pois dicía que non estaba preparado para asumir tanta responsabilidade. Xa. Polo menos non che mentía. Para ser cura tes un sentido de humor moi fino, eh? Pois, é unha manzana, non queres, é unha bolsa. Non quero nada, graciñas. Pódeme dicir que fai Santo Antonio aquí se encargada de custodiar a vostede? Por se non se decatou, paso máis tempo aquí que na miña casa. Por iso precisamente o trouxen, para custodialo como Deus manda. E agora se non se lle ofrece outra cousa? Non, grazas. Hoxe pola tarde non estiveches na parroquia. Non. Pois veo unha muller de Tapeirán para encargar un funeral. Ah, para casos de urxencia hai un papel co meu móvil no tabuleiro. Non fixo falta. Xa atendín eu. Tela hora anotada no caderno da San Cristía. Que ben, moitas grazas. De nada. E logo que? Estiveches co bispo? Non, estive en Santiago, pero non pasei polo bispado. Para asuntos da diócese, supoño. Tampouco. Asuntos persoais. Persoais, xa. Don Crisanto, vostede queda a cear, verdade? Non, marcho agora mesmo. É como que marcha? Mire que vou facer tortilla de patacas con chourizo. Hoxe tiña pensado cear na casa. Delmiro equivocábase. O que non sabe fritir un ovo non é vostede, don Crisanto. É a súa cociña porque nunca se usou. Eu sei valerme por min mesmo, lista. De toda a vida. Non ve que a min tiñame para facerme un favor, nada máis, don Horacio. Serás lercha. Vai a dous. Don Crisanto, non se enfade, que non lle imos decir nada del Miro, home. Que ambillo. Definitivamente creo que non vai quedar a cear. Vou arranxar a coroa ao santo, que a ten un pouco torta. E cando vai preparar a cea? E non se ría de don Crisanto. Pois quero ver o que aprendeu de cociña no seminario. Eu sinto-llo moito, don Crisanto, pero Lidia apagou a cociña e o único que lle podo ofrecer son entremeses ou bocadillos. Pois se non queda outra, ponme unha táboa de embutidos con algo de queixo e unha cunca de tinto. É como non quedou con don Horacio, home. Menos leria, Sindo! Lidia! Que? Lidia, don Crisanto, que quere embutidos, queixo e viño. Valle poñendo ti de beber que agora vou eu, sí? Visto o visto, o mellor que poido facer don Horacio foi adiantar a peregrinación. E hai que ver lo rápida que foi a Amelia en ser a primeira en Telo Santo. Xa sempre foi a primeira. Pero este ano non se pode dicir que o sexa porque é a enchufada de don Crisanto. Que eu saiba, segue sendo a criada do cura. Non vexo a don Horacio moi de favoritismos. En Fátima non era criada de ninguén e ben que charramplou coa estampiña dos pastores. É que Amelia é moita Amelia. Polo menos deixa que che aguante eu da cesta dos ovos, muller. Sí, e se das un mal paso e te mancas, que? Un mal paso xa o dei casando. Sí, no, me vai para a casa, que telo almorzo feito. Vou. Xa vou, muller, xa vou. Sindo! Non abra o bar, que teño que ir facer un recado. Non abro o bar, non abro o bar.
días, Santi. O don Horacio ainda non chegou. É que non é con el con quen quero falar, senón contigo. Comigo? Non és tío encargado da peregrinación? Sí, pero por moito que digas, Amelia gañou a poxa limpamente. Xa, pero ti como organizador podes cambiar a custodia. Así que, se me deixas levar ao Santo Antonio, ofrézoche 2 dúcias de ovos da casa. E para que quero eu 2 dúcias de ovos da casa? Se só queres unha, coa outra podoche facer un flan. Grazas, pero non. E tanto quería lo santo, trouxeras máis cartos. Claro, claro. Pois, a ver se con isto podemos chegar a un acordo. Seguro que algo podemos facer. Xa. Pero... disto a don Horacio... Son unha tumba. Adeus, Santi. A cara da Lidia. Que... o flan xa me fai a miña nai, Eu pensei que me chamabas porque había algún chollo que facer. Algo hai que facer. Miñato, ti non estabas traballando por oscuras? Estou, pero iso non me quita de facer outros chollos. Xa, mira unha cousa. Sempre que teño que facer algo, chámote a ti. Agora podíasme facer un favor e apuntarte. Sinceramente, a min iso do curso de cociña pareceme dispensando unha mariconada. Pero as mulleres de hoxendía gustan os homes que saben cociñar. Será porque lles quitan traballo de diante. Que? Que te parece? O que? O que vai ser a chaqueta nova que marquei? Oh, sí, vai che o pelo, Jus Cavalli, imitación, pero cuspidiña. Ninguén o diría. As mulleres o que lles gusta é a roupa. Por iso a min sempre me gusta ir á moda. Aí está. Non, home, mira... Hoxe en día lévase home sensible. Son contos da televisión. No fondo, a muller o que quere é o de sempre. Un home, home. Pero se ademais diso lle das un bo almorzo, tela no papo. O que te digas. Bótame unha man aí, ó. Aí. Aí está. Pero isto do teu talle. E tanto. O que pasa é que o corte é así, cinguido. Que? Conto contigo ou non? Fálame claro. Que ten ese curso para que lle poñas tanto interese? Que interesante ou non? Sí, señor. E seguimos amasando ata que a masa quede ben consistente. Como siga así, a mí sí que se me vai poñer consistente. Cuidado, miñato, que despois hai que lle botar a auga fría para que baixe. Se nos pega a masa, botamos un poquinho de fariña, sí, e seguimos amasando. E un e dous, e un e dous, e un e dous. Muller ten un arte. Sodes patéticos. Cale, atende, neno. Dades menos. Pareces menos de 15 anos. Eu planto. Quieto aí. Pero ti onde vas? Mira que non me volves tocar o coche, Pasa de mí. Pero, David... Pelmiro, onde vai David se a clase non rematou? Nada, muller, é que tengo un problema. Non te preocupes, agora volver. Veña, dalle. Vaya por Deus. Maite, unha pregunta. Cantos golpes hai que lle dar a masa? É que non nos contei. O dos golpes é para non facer sempre os mesmos movimentos e que os músculos non se nos carguen. Entendedes? Así, un poquinho aquí, un poquinho alá, un poquinho aquí, un poquinho alá, aquí e alá. E todo relajado. Poquinho, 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 poquinho. Sí. Xa chegou o correo. Deixo aí na mesa, Amelia. Mire que dúas son lle do bispado. Xa as miro despois, grazas. Que pasou? O santo! Estaba aquí e agora xa non está. Ai, Amelia, que susto. Levou uno Santi. Santi? Sí, Santi dixo que yo ia levar a Lidia.
A Lidia? Sí, a Lidia parece que lle tocaba a ela, pero non estou moi seguro, así que mellor pregunto yo a ela. Pode estar seguro de que o farei. Por certo, eu creo que as custodias deberían durar máis tempo, non? Pero iso é normal. A tradición aquí é así. Se non lle importa, vou seguir co meu. Por suposto. Viu a don Crisanto hoxe? Pois non o vin en todo o día. Creo que seguirá enfadado polo donte. E a vostede que lle parece? Esta é a última semana do curso de cociña. Non se apuntou máis xente? Había 5, pero David deuse de baixe. Só quedan 4 e todos eles homes. Claro. As mulleres de Louredo cociñan todas. É seguro que mellor que a ti. Que mala é, Siria. Dame rabia por eles, porque lle poñe moito interese. Sobre todo Miñato e Delmiro. Se non o vexo, non o creo. Eu tampouco, pero é certo, eh? Hola, buenos días, un café. Moi ben. Por aí ven o pájaro espino. Hola. Hola. Bos días, que tal? Bos días. Ti por aquí a estas horas? Mira, tiña ganas de almorzar fora. Ademais, ia te buscar teño algo para ti. Para min? Sí. Acordaste do libro do que che falei? Pois atopeino na casa e pensei en regalarcho. Pois... Moitas grazas, non sei que dicir. Ti xa me dirás se che gusta. E agora vou ver se aquí me dan de almorzar. O pájaro espino dicío en broma, pero xa vexo que facedes moi bo caldo, Iria? Non digas parvadas, Que só somos amigos. Mellor dito coñecidos. Iso cho digo para meterme contigo, muller. Anda, se queres que che axude co curso, imos. Ata logo. Ata logo, nena. Ata logo. Ata logo. Se precisa algo máis, avíseme que estou aquí ao lado, sí? Non se preocupe. Que? Que vos parece? A que parece o sitio propio del? A min gustame máis na igrexa. A min extrañame ben que Amelia che pasase custodia tan pronto. Amelia é moito de boca para fora, pero cando unha ten devoción, non hai Amelia que vaya. Iria, podías quedar a clase. Así facía un mínimo de asistencia. É que non podo, sinto. Teño clases de baile pola tarde. Ah? E con cal estades agora? Co tango. Ai, o tango. E que tal te colle? Que tal me colle quen? Pois quen vai ser? A tua parella de baile. Ai, a min o que máis me gusta do tango é o final. Cando terminas así, tirada para atrás. Te estás peor do que pensaba, Agora falando en serio. Que tal con ese rapaz? Porque aínda non sei nin como se chama. Claro que con todo este barullo... Chámase Carlos. Polo de agora ben. Bailamos e pouco máis. Creo que estamos empezando a facernos amigos. Pois non sabes canto me alegro. A que ven iso con ese don? Pois que xa vais sendo hora de pasar a páxina de Ernesto e... E que? E que xa sabes, da amizade o amor hai un paso. Veña. Quen sabe se ese Carlos e máis ti terminades? Para o carro, Maite. Só somos amigos. Mellor dito, coñecidos. Nada máis. Fíxate, Iria. Igual que co cura. Ben, vou buscar o batedor. Vale. Pódese saber por que entetes para roubarme a Santo Antonio? Por favor, Amelia, tranquila. Como que tranquila? En primeiro lugar, eu non che roubei nada que o santo non é teu, que é da parroquia. Eu o que fixo foi retirarche a custodia. E por que o fixeches? A peregrinación, devocións á parte, faise para que a parroquia teña uns ingresos. E por iso fixeche a poxa que gañei eu. Certo, pero Lidia volveu e trouxo máis cartos. Coa necesidade que ten a parroquia... Si, home, si. A parroquia está moi necesitada xa. Outra cousa, Amelia. Lidia trouxome 2 dúcias de ovos por esto das xestións. Como? Será bruxa. Pero quero Santo Antonio de volta hoxe mesmo, Sin problema. Mentres que don Horacio non saiba nada do asunto.
Lidia, por favor. Pero... O Santo Antonio daqui non se move. Lidia, por favor. Dame igual que a Amelia saiba dos ovos. Pero me foume con contorno do Horacio. É igual. Lidia, pero... Sí, quen che manda a meterte fora? Solta. No, Lidia, Solta e respétame que podo ser tua nai. Santo, Non me tengas é nena. meu. Non sexas nena, ven. Gracias, Amelia. Non sei que sería de min sen vostede. Cando remate o funeral vou a chegarme ata Santiago. Quero arranxar unhas cousiñas. Vostede faga o que teña que facer. Ata logo, entón. Ata logo. Veña! Que iso? O meu móvil. Corre, Santi. Corre, Santi, corre! Corre! Pero, que faz? Sáltame, Tino! Sáltame! Sinto. Ti e máis eu imos falar moi seriamente. A ti que faz aquí? Devolveme o Santo Antonio! Lidia! Hasta logo, Santi. Verda. E que prato nos preparará Maite? O que queira, pero que amase. Cuidado co que dis, miñato, que como se dé a conta, pechas a villa. Calada que aí ven. Cona, Crisanto. Don Crisanto, que non fomos xuntos á escola. Pero que fai vostede aquí? Veñome a apuntar ao curso. Que pasa, que o cura novo non quere compartir a criada? Outro comentario así, igual che comparteu a ti a cara, mona. Que sitio está libre? Aquel dali. Este vai nos escarallar a festa. Temos que facer algo para que non se apunte. Don Crisanto, o curso este xa está empezado, home. É como xa perdeu tantas aulas, por que non espera polo próximo? Claro, que eu sou unha persoa moi aplicada. E xa recuperarei eu pola miña conta. Pero mire, don Crisanto, a súa idade vostede xa non está para empezar cos fogóns, eh? Se quere eu mandolle un asistente social do Concello. A miña idade estou como un buxo e non che digo onde podes meter a túa asistenta social. Un respeto que son o alcalde. Por pouco tempo. Don Crisanto. Hola, filla. Vai vir o curso. Que vou. Ai, que alegría telo entre nós, verdade? Voulle por un mandil. Así me gusta, que o clero se involucre. Xa está. Como vexo que non vai vir ninguén máis, idevos poñendo nos vosos sitios para empezar. Hoxe imos facer un prato moi sinxelo. Non me mires así, ó. Se foi sin querer. Boas tardes, señora Carmen. Hola, Amelia. Contigo tiña que falar eu. Chamei o móvil. Non o escoitei. Agora igual. Onde está Santo Antonio? Está na casa de Lidia. É que fai ali? Non quedarás entre moxe? Eu fui a buscar, pero dixo que como non levaba na súa casa máis dun día, que dali non se movía. Será bruxa. Eu intentei explicar que era polo ben da parroquia. E non me revolou unha botella a cabeza. Iso fai no porque para min. Que se fose para outra, ben que yo deixaba. Non se digo que non. Amelia, deixa que Lidia custodie o santo esta noite, ó. Xuro cho que cho levo mañá. Non quedáramos niso.
Pois daquela deixame que te compense. Que fas? Tratar de compensarte, muller. Xa gardo a roupa e os mantéis do altar. Mira, sácateme de diante, anda. E levo os horarios ás parroquias. Mira, Santi, non me marees e trae o sal. E o pan a casa todos os días. Está ben? E cando remates de colocar a roupa, traes mo cesto á casa do cura. Non te preocupes, muller. Non hai problema. E agora batemos os ovos. Perdoa, Maite. É que antes non tomei nota. Como se chama o prato que estás facendo? Peitugas rebozadas. Iso veo un cego, miñato. A ver a que atendes, Na vida atendín máis a nada. Parade xa, vais a decatar. Perdoa, Maite. Como é o movimento ese que faz? É que dende aquí non se ve ben. O movimento é circular. Co batedor facemos así, todo ao redor, E 1, 2, 3, 1, 2, 3. Védelo ben agora. Perfectamente. Aquí vai frío, non? Aquí vai frío. E ademais hai corrente. Toma, nena, pon isto. Gracias, don Crisanto, pero é que non teño frío. Oh, non faime caso. Podes poñer unha neumonía e despois é peor. Está arriba, está arriba. Ato. Sí. Así. Así está moito mellor. Veña. Todos cos ovos. Non penso perder unha clase. E vou estar atento de que respecte de la rapaza. Ben, moi ben. Agora, cos ovos xa batidos, pasamos a rebozar ou facer a cobertura da peituga. Iso xa ven como facía don Crisanto. Alcalde, que nos chamou? Cala a boca, Josito. Acabou a diversión. Home, por fin chegaches. Onde andabas? No curso de cociña do Concello. De cociña ti? Tranquilo que non volvo. E ti que viñeches? Que hai nesa caixa? Viola. Foi un accidente. Tesmo que amañar. Pero isto non é calquera cousa. Isto é traballo de restauración. E os materiais non son nada baratos. Isto é todo o que teño. Ademais está a man de obra que non sei eu canto... Non teño máis cartos. Como moito, podoche ofrecer 2 dúcias de ovos. Fareino pola devoción que lle teño ao santo, pero xa che digo que vou traballar de balde. Seguro que cho agradece. Tesmo que ter para mañá. Non hai fallo. Pero antes de marchar tens que me facer un favor. Sí. Tira de aquí para baixo, a ver se damos baixado. De aquí? Si tira de aí para baixo. Se eu tiro para arriba, ti tiro para baixo. Vale. Vai. Vai. Vaia, dalle. Oi. Non o rompas. Dios. Oi, oxe. Pouco xeito tes.
Iria, se te apetece podíamos repetirlo de outro día e tomar algo antes de marchar. Vale. Pareceme ben. Pero antes teño que recoller unhas entradas para un concerto que gañei nun concurso de radio. Ah, sí? Sí. Que ben. Pues, vale, quen dá o concerto? Malvela. Non sei. Malvela. Son un grupo de mulleres de Mos moi divertidas. Se queres podes vir. Deronme 2 entradas. Gustaríame, pero xa teño que ir á Buña a dar unhas amostacións. Non é hoxe, é... O venres que ven. Chao, Eva. Ben, entón, ningún problema. Moi ben. Hola, son Eva. Hola, que tal? Vimos antes e bailades moi ben o tango. Grazas. Grazas. Eu son Horacio, que tal? Eu Iria. Perdade que vos asalte así, pero encántame a camiseta do teu home. Se non te importa, gustaríame saber onde a mercaches. É para mercarlle un co meu. É o seu santo e... É que non lla merquei eu. Ademais, nós non estamos casados. Quen di matrimonio di parella, é un falar. Non, tampouco somos parella. De baile sí, pero nada máis. Vimos tan compenetrados que pensei... Verás, eu son sacerdote. A camiseta foi un regalo, non sei onde a mercaron. Desculpade, non sabía... Non, nada, non te preocupes, non pasa nada. Dada a situación, pois... Desculpade outra vez de que... Non, Lo tranquila. sinto, Ata logo. Sí, sinto yo, pero aínda non chegou. Que raro que non estea desta hora. Sí, que raro, sí. Se quere deixarlle algún recado... Non fai falta, non ten presa. Don Crisanto! Que curioso. Señor. Non había aquí unha cadeira. Súbelo, cuidado, amodo. Está ben? Pois claro que estou ben. Xa, se quere, poderíamos preparar un café. Eu pensaba ir a de Lidia, pero xa que insistes... Faltaría máis. Cuidado, amodo, non se me embale, cuidado. A ver. Don Crisanto, vostede sabe onde se bota o café? Nin idea. Na miña casa sempre houve criada. Eu sei directamente da casa da miña nai a unha residencia, onde nos daban todo feito. Pero onde rayos se metería esta muller? Ata logo, socorrito. Onde está? Onde está quen? Non fágalo parvo. Dime onde está Santo Antonio. Ti saberás. A custodia correspondíame a min. Non a conseguiches honradamente. Ollo co que dice. Digo que me dá a gana. Lidia, onde está o santo? Eu non o teño. Estaba aí, pero onte veu Santi e levouno. Mentira. Seguro que o levaches para casa. Nin ninguén me chama mentireira, e menos na miña casa. Así que xa te estás poñendo da porta para fora. Veña! Churras! Lisca! Veña, vamos! Lisca, fora! Vamos! Fora! Lisca! Fora! Veña, fora! No, pero isto non ten sentido ningún. Agarde un segundo. Amelia, teño ali o teléfono dicíndome que lle roubou a Santo Antonio. Foi ela que vos roubou a min. Subornou a Santi con uns ovos e por iso yo levou onte. Lidia, Amelia di que vostede subornou a Santi... Co? Deulle cartos para que yo levase de volta? Fixen un donativo, pero Santi non mo trouxo de volta.
Teno el agochado na súa casa e por iso non mo quere dar. Lidia, Amelia di que... Don Horacio. Sí, un segundo. Sí. Creo que lle gustará saber que as obras de restauración xa están rematadas. Fantástica noticia. Moitas grazas, miñato. Grazas. Sí, Lidia, que Amelia... Como lle contaba, as obras xa sí. están rematadas e agora só me queda cobrar. Entón, se non lle Non parece te nada... preocupes, xa facemos as contas noutro momento. Grazas, miña. Pero eu prefería cobrar xa, así xa Pero vamos a queda ver, a miñato, cousa ti non entendes o que che pasa, por amor de Deus. Paramos noutro momento, grazas. Está ben, eu espero que acabe de falar por teléfono, pero non se mal por eso. Exactamente. A ver, Lidia, que Amelia di que... Ah, sí, que xa escoito. Un momento. E se vostede non o ten, e Amelia tampouco, onde está o Santo Antonio? Na miña casa. Como que o santo está na túa casa? Un segundiño, a ver, Lidia, miñato di que ten o Santo Antonio na súa casa. Despois chamo, grazas. A ver, un segundiño. Imos ver, miñato, que fai o Santo Antonio na túa casa? Esperar a que lle seque a cola. Perdón? Que cola? Va de pegar. E para outra vez a ver se teñen máis cuidado, que non sabe o traballiño que me deu pegarlle a cabeza. La cabeza do Santo Antonio. Leiche toda a miña confianza. É así como me apagas. Estou moi defraudado contigo, Santiago. E agora que vai pasar? Terei que buscar outro sacristán. O que? Non fala en serio. Sei que o que fixen estivo mal, pero estou moi arrepentido. Con iso non chega. A igrexa é algo serio. E hai que respetar os obxetos de culto, sobre todo se un é sacristán. Pero, don Horacio, como me vai votar? Sinto de veras. Pero creo que non estás preparado para este traballo. Vai ser mellor que marches. Que non entendo, Delmiro. Tanto insistir para que non cancelase o curso e agora ele e Josito danse de baixa. E que vos facer? Non sei. Dame pena por don Crisanto, pero non teño outro remedio. Que? Imos cear e celebramos a clausura? Sinto, pero é que non podo. Ah. Tes unha cita co das clases de baile? Sí, teño unha cita. Pero cunha morea de controis para correxir. Ai, que vida máis aburrida levas, nena. Xa ves. Tiñas algo de antes? Non. Lidia. Que? Deixeiche Navarro os cartos. Vale, moi ben. Hasta logo. Veña, hasta loguiño. Hasta logo. Dende logo. Vaya peixe ese Santiaguiño. Mira que andar negociando co santo. Que Deus o perdoe, meu Pablo. Lidia, se cadra foi un pouco dura demais contigo, polas cousas que che dixe. Muller, eu tampouco estiven moi correcta, que se diga. E para que vexas que falo en serio, trouxenche isto. Ai, a estampa da Santísima Virxe de Fátima e máis dos 3 pastoriños. Deus cho pague, Amelia. Pero así ti quedas en el. E xa mercarei outra noutra ocasión. Ola, a ver. Lidia! Que foi? Soltáronse as galiñas! Pero como escapar? Eu que sei, estaba a cancela aberta. E ti viñaches correndo. Deixa as galiñas só que se maten, ainda che vai dar algo. A ver, Sindiño, respira. Tranquiliño. O libro regalicho. Sei, no, pero eu non lle vou sacar partido. É unha pena que quedes en el. Tiña pensado mercar outro. Máis razón para que o collas. De acordo. Sentamos. Vale. Quería falarche do concerto. Que non podemos ir. Porque o non recoller as entradas chamaronme dicindo que asían sortear outra vez. Canto ten? Precisamente, ademais, a semana que ven hai exercicios espirituais en Santiago e quería ir. Xa os verás noutra ocasión. Sí, claro. Don Horacio, necesito falar con vostede. Ai, desculpe, non sabía que tiña visita. Non te preocupes, eu xa marchaba. Ata logo, don Horacio. Xa nos veremos. Adeus. Adeus. Ata logo. De que me quería falar? É que, verá, necesito confesar. Confesar? Agora?
Sí, padre. É que... fixen algo horrible cunhas galiñas. Perdón? A oración do fariseo é rexeitada porque os seus pensamentos son froito do orgullo. Fai cousas loables, pero con intención torcida. Peca de soberbia. Porque as súas obras non son para a gloria de Deus, senón que usa a Deus para a súa propia gloria. O publicano, en cambio, di a verdade. Sábese pecador e pide perdón. Polo que Deus o mira con compaixón e a súa humilde oración consegue a bendición do céu. Toma, para ti. En definitiva, E isto? Deus Eu non as vou utilizar. valora a calidade dos nosos actos, Enchémolo de auga ata aquí. non a cantidade. E agora, botamos o café aquí. E botamos café dependendo do cargado que o queiramos. Aí. E agora, enroscamos. E apretamos ben. Está claro?